Estamos á mesma idea. Evidentemente, cando falaba de un país cómodo, non me refería aos sofás e sinto que o tomen con esa lixeireza. Vamos a ver, con respeto, é verdad, porque facer a mí non me parece moi oportuno falar de sofás. Sabía perfectamente cando me estaba referindo a un país cómodo para traballar ao que me estaba a referir. Este goberno nunca ten ocultado que temos un problema fundamental, que é o problema do paro. E dentro do problema do paro, evidentemente, están as mulleres, porque as mulleres forman parte do mundo laboral e forman parte da sociedade. Eso está claro. Entonces, se o paro lle afecta aos homes, é un problema laboral, lle ten que afectar ás mulleres. Vostede di que este goberno non plantexou absolutamente ningunha medida. Absolutamente ningunha medida. Bueno, pois eu repito que creo que hai un montón de medidas, pero desde logo desde o ámbito da Consellería de Traballo e Benestar e desde o ámbito, en este caso, do meu compañeiro director xeral, donde se prioriza absolutamente as mulleres, pero se prioriza con feitos. Non se lle di, evidentemente, o empresario contrata a unha muller porque é máis chulo contratar unha muller, sino que se trata de incentivar esa inserción ao mercado laboral. Nós tamén somos conscientes de que moitas mulleres, e cando falaba do teito de cristal tampouco pretendía minimizar outro problema, nós somos conscientes de que hai moitas mulleres que evidentemente salen ao mercado laboral, e nós somos conscientes tamén de que neste momento se están a producir, pero en general, máis contratos temporais que contratos indefinidos, pero se está incrementando o número de contratos. Bueno, efectivamente hai persoas en risco de exclusión, si as hai, aínda que non comparto esa diferenciación en que hai mulleres que son a cara do risco de exclusión social, sino que o risco de exclusión social son persoas que se encontran pasando unha mala situación, evidentemente. Pero repito, é dicir, o feito de non ter enmarcado un plan de emprego con un título non significa necesariamente en ningún caso que este goberno non implantara medidas decididas e de xeito decidido para as mulleres. O que usted chama propaganda, lei ou leis de natalidade, como lle vostede se quería referir, para nós trata de paliar problemas, evidentemente, situacións moi graves como o tema da dinamización demográfica. Nós tratamos de que as mulleres poidan estar en igualdade de condicións cos homes, como sabemos que eso socialmente, porque é un problema social. En definitiva, a veces é difícil, o que tratamos, polo tanto, de potenciar e incentivar que resulte a veces máis atractivo contratar unha muller que contratar un home. Eu o que lle digo é que as medidas están aí, porque as medidas non as invento eu, as medidas están no Diario Oficial de Galicia, que dentro da xente xoven e dentro dos menores de 30 queremos priorizar tamén as rapazas menores de 30 para que aquelas persoas cualificadas non se vayan deste país, que queremos cualificar tamén as rapazas para que teñan oportunidades, que puxemos, por exemplo, en marcha un procedimento que é o recoñecemento da experiencia profesional que foi fundamentalmente hasta agora señora presidenta, dirixido ás mulleres para que moitas mulleres que tiñan experiencia, por exemplo, en ámbitos como a atención sociosanitaria poidan traballar a partir do 2015, que repito, no 80 ou 90% foron mulleres as que superaron ese proceso. Pois eu creo que eso sí son medidas efectivas independentemente de que leven ou non un título. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señora Díaz. Continuamos co orde do día.